Tes oído falar do grupo Autos Lemos? Levamos case 40 anos ofrecendo o coche que mellor se adapta ás necesidades de cada cliente. Autos Lemos Monforte Motor é concesionario oficial de Volkswagen, Ford, Seat, Jeep, Fiat, Skoda e Alfa Romeo, garantindo a mellor calidade e unha magnífica atención ao cliente. Contamos con 1.500 metros cadrados de exposición de coches novos e 2.000 metros cadrados de coches usados. Ademais, aseguramos o rendemento do teu coche cun excelente servicio postventa con todo o necesario para que o teu vehículo se manteña nas mellores condicións. Os máis de 500 vehículos que saen cada ano das nosas instalacións aválannos. Achégate a Autos Lemos, encontrarás o que buscas. O pleno da Corporación Chantadina reuníase a última hora desta tarde nunha sesión ordinaria na que se someteron á aprobación algúns aspectos como a determinación dos espazos de maior afluencia turística do municipio. Esta iniciativa ven motivada polo Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, que pretende que os concellos que integren este destino aproben unhas ordenanzas municipais que deixen claro que espazos son susceptibles de subvención na instalación de terrazas de hostalería que uniformicen a imaxe. Por outra banda, o Goberno local tamén levou a ordenanza reguladora das axudas á rehabilitación de vivendas e incluíu unha sesión que se celebraba hai uns instantes a iniciación do expediente para declarar o Mosteiro de San Salvador de Asma ben de interese cultural. Esta iniciativa parte dun conxunto de colectivos e veciños que achegaron ademais un estudo que avalaría a relevancia histórica e artística deste conxunto. Membros da Irmandade Cultural País do Faro rexistraban nos pasados días esta petición na Casa Consistorial. Por outra banda, tamén se debateron unha serie de mocións que levaron os grupos da oposición. Por chantada, a candidatura de Unidade Popular propuxo que se declare este municipio como concello libre de circo con animais e, por outro lado, que se declare ao marxe do Tratado Transatlántico de Comercio e Inversións. Outra das mocións deste grupo foi a que subscribiu o apoio á marcha estatal contra as violencias machistas, que se celebrou o pasado 7 de novembro. O PSDG, a súa vez, levou unha moción co fin de que se estableza unha ordenanza municipal na que se reflicta o regulamento para o reparto de alimentos no que participa o Concello e que afecta a persoas e familias con escasos recursos. Sobre estes aspectos achegaremos máis información ao longo desta semana.